Beleza do mundo, provócasme tristura. Ás veces o meu corazón treme de ledicia ao ollar un esquío brincando nunha árbore ou unha xoaniña vermella nunha pola, ou pequenos coellos nos lameiros alumeados polo sol de poñente, ou cativos cos pés descalzos sobre a area de baixa mar ou xogando na rúa. Entón, o meu corazón dime: todo pasará. Pasará e mudará e non haberá máis. Ten algo que alegar na súa defensa? Señor Pierce! Señor Pierce! Unha carta de Irlanda. Déixame ver. Quen lle escribe, señor Pierce? É do meu irmán, padre aí. Todo ben, señor Pierce. Todo ben, Adel. Todo ben. Mira, envíame unha poesía. Por que sabes? O meu irmán é poeta. Poeta. De verdade. Sí, é moi bo. Algún día recordaráselle polos seus poemas. Seguro que sí. O meu irmán é moi valente. Demasiado valente. En fin. E por que non me lea a poesía do seu irmán? E logo gustache a poesía? Sí. Moito, señor Pierce. Estiveches algunha vez en Irlanda? Non. É moi fermosa. Como a ti. A poesía, señor Pierce. Na costa de Oath rompe unha onda sonora. Berra unha gaivota solitaria sobre a baía. No medio da pradaría, preto de Glasnevin, o paspallás fala toda a noite. Hai unha xuglaría de pasaros en Glenasmo, o merlo e o tordo enconando música. Hai un sol brilante na aba do Slíbera e o vento sopra, baixando ata o seu cume. Na baía de Downley hai un bote e un barco, coas velas listas labrando as ondas. Aquí en Irlanda eu estou, meu irmán, e ti, tan lonxe de min na elegante París. Eu ollando outeiros e portos, a costa de Oath e a aba do Slíbera. E ti, vitorioso na poderosa París dos pazos brancos e os anfitrións arrebatados. Ai, léveme, señor Pierce. Nada me gostaría máis, Adel, pero é que son tempos convulsos. Eu non quero que che ocorra nada malo. Eu sí que...
Eu sí que non quero que lle ocorra nada mal a vostede. Non irá... Mira, eu sinto que a miña terra me chama e o meu irmán precisa de min. William. Mira, pero Connolly non é un sindicalista marxista. Ti crees que será capaz de renunciar á súa independencia política e de aceptar o modelo republicano? Nunca tuven a James Connolly por nacionalista. É un seguidor de Lenin. Xa, pero o propio Lenin dixo que non se pode imaginar a revolución social sen revoltas nas que se implique a pequena burguesía. Dixo iso? Sí, dixo. E tamén falou das revoltas nas colonias contra a opresión nacional. Está claro, non? Está a referirse a revoltas nacionalistas. Xa. E logo que? Volverá a querer acadar Connolly o poder económico? Non sei. E non mo imagino. A Irmandade burguesa e católica defendendo a República e o exército cidadán marxista e leninista a colectivización dos medios de produción. Non o creo. Non son máis que uns 200. Apenas teñen forza para impoñer nada. Ni sequera para empezar a revolución que queren levar a cabo. O que pasa é que temos que integralos, aínda que só sexa para controlalos e paralos. Se lanzan a facer a guerra pola súa conta, entón arruínan os nosos plans. Padre, estás seguro do que vas facer? Sabes que é máis que probable que perdamos. Sempre perdemos. Machucaránnos. Fusilarante. Morrerás, padre. Morrerás. Ten algo que alegar na súa defensa? Unha noite, cando tiña 10 anos, axonlleime xunto á miña cama e prometín a Deus que ia loitar por liberar o meu país. Mantiven a miña promesa. Traballei por liberar Irlanda como neno e como home. Axudei a organizar, armar, entrenar e disciplinar os meus paisanos coa única finalidade de que, chegado o momento, fosen quen de loitar por Irlanda. O día chegou e loitamos. Estou satisfeito co que fixemos. E aínda que poida parecer que fomos vencidos, non foi tal. Evitar a loita e fracasar. Loitar e vencer. Mantivemos a fe no pasado e trasladamos unha tradición cara ao futuro. Penso que estou a falar con ingleses que aman a liberdade e que afirman estar a loitar pola liberdade de Bélxica e de Serbia. Tamén nós amamos e desexamos a liberdade. Para nós é o maior desexo do mundo. Se agora nos abatides, volveremos a erguernos para volver a loitar. Non podedes conquistar Irlanda. Non podedes acabar coa paixón irlandesa pola liberdade. Se os nosos feitos non vos chegan, entón os nosos fillos acadarán a liberdade facendo mellor ca nós. Patrick Henry Pearse. Este tribunal encontró culpable polos cargos de ter tomado parte nunha rebelión armada e por ter iniciado unha guerra contra su majestad el rei. Acto grave de tal natureza que se executou coa finalidade de prexudicar a defensa do reino e coa intensidade suficiente para favorecer o inimigo. Quedou probado que o acusado exerceu de comandante xeral do Exército da República Irlandesa e de presidente do goberno provisional secesionista, e como tal, leu a proclamación de independencia dirixida ao pobo de Irlanda. O acusado será conducido ao cárcere de Kilmenian, onde antes do amencer do día 3 de maio de 1916 será executado por un pelotón de fusilamento.
Non lles gardo rancor, Señor. Eu non lles gardo rancor. Vin marchar os 2 meus fortes fillos. Eles e outros cantos mozos ofreceron a súa vida para morrer en sanguenta protesta por unha causa gloriosa. As xeracións vindeiras recordarános e chamarános benaventurados. Pero eu sempre levarei os seus nomes no meu corazón. Esas longas noites, eses sinxelos nomes que unha vez me foron familiares, rodarán no meu corazón morto. Señor, és tan duro cos nais. Sufrimos cando os traemos e aínda máis cando se nos van. E aínda que non lles garde rencor, síntome cansa, moi cansa do longo sufrimento. E aínda así, aínda conservo a ilusión de que os meus fillos foron felices na súa loita.